no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a este último informar do mes de maio no que lle falaremos da publicación do Plan Experimental do Polbo con NASA. Daremoslle conta tamén do inminente inicio do Plan de limpeza de dársenas portuarias. Estaremos en Muros, onde ven de recalar unha travesía moi especial. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O Diario Oficial de Galicia publicou esta semana o Plan Experimental de Xestión do Polbo con NASA, que recolle as novas medidas técnicas a aplicar para a recuperación do recurso. Nos próximos días dará comezo a cuarta fase do Plan Anual de Limpeza de Dársenas Autonómicas. Comezará nos portos de Pontevedra. O IGAFA acolleu unha xornada sobre o aproveitamento económico das algas e o seu valor gastronómico. O Diario Oficial de Galicia publica esta semana o Plan Experimental de Xestión do Polbo con NASA, que recolle as medidas técnicas a aplicar para a recuperación do recurso. A partir do 2 de xullo, cando finaliza o período de veda de 45 días, os polvos capturados deberán ter un peso mínimo dun quilo, ben enteiro ou ben eviscerado a bordo. Nos meses de xullo e agosto estableces unha cota diaria de 30 kilos por barco, os que se engadirán outros 30 por tripulante, cun máximo de 210 kilos ao día. No resto da campaña, que se prolongará ata a data do inicio da veda acordada para 2019, a cota máxima será de 50 kilos por embarcación e outros tantos por tripulante, ata un máximo de 350 diarios. O número de nasas permitidas establecerase en función do tamaño da embarcación e do número de tripulantes. O horario de traballo permitido comezará ás 6 da mañá do luns, permitindo a saída do porto unha hora antes, e rematará ás 4 da tarde. Fora destes horarios, a Consellería do Mar proíbe realizar calquera actividade coas nasas. O descanso semanal estenderase entre as 4 da tarde do venres e as 6 do luns. Se se produce un cambio de despacho para traballar con outro arte de pesca, será obrigatorio retirar a totalidade das nasas e deixalas en terra. Unha delegación de parlamentarios do BNG, encabezados pola súa voceira Ana Pontón, visitaron a lonxa de Ribeira, mantiveron ali un encontro con representantes do sector pesqueiro. O xerente da lonxa de Ribeira, Fernando Carreira, foi o encargado de guiar a delegación parlamentaria polas novas instalacións. Ali tiveron ocasión de coñecer o modelo de funcionamento desta moderna infraestrutura que dá servizo ao principal porto de pesca de baixura en Europa. Tras percorrer as principais salas da lonxa, os deputados nacionalistas mantiveron unha xuntanza con profesionais dos diversos sectores pesqueiros para abordar cuestións tan preocupantes como a escaseza de cotas ou a aplicación da normativa de descartes. Hai falta de cuotas, non, de que hai problemas como a aplicación desa normativa dos descartes que ten un impacto moi grave que pode supoñer a desaparición de centos de postos de traballo, e en todo caso nós o que seguimos dicindo é que o sector pesqueiro é unha columna vertebral da economía deste país, que hoxe na pesca se podía estar creando máis traballo. Un dos temas que centrou boa parte da reunión foi o proxecto da mina de Touro, que está a xerar o rexeitamento da maior parte do sector produtivo ante o risco de contaminación ambiental para a ría. Esa megamina que se quere abrir en Touro, que ten xerado unha gran preocupación polo impacto que pode ter na ría. Nós tamén queremos testar aquí como se vive este problema e animar a que haxa unha participación masiva na movilización que está convocada o vindeiro domingo, día 10 de xuño, en Santiago de Compostela. Creemos que é unha cita ineludible para defender non só o medio ambiente, sino tamén defender a ría, defender os postos de traballo e evitar que sigan ameazando o futuro deste sector, non?
En Marea leva ao Parlamento as demandas dos afectados pola edar de Ribeira que reclaman á Xunta a adopción de medidas para acabar coas deficiencias desta instalación. As reiteradas denuncias dos veciños afectados pola edar de Couso en Ribeira chegaron ao Parlamento da Man de En Marea. A formación política demanda da Xunta a adopción de medidas para acabar cos frecuentes vertidos e emisións de gases que se veñen producindo dende a posta en marcha desta infraestrutura. Propoñen ademais un análise polo miúdo para determinar as posibles responsabilidades derivadas dunha deficiente execución das obras. Ademais das molestias e problemas de saúde derivados da emisión dos gases, os veciños denuncian os constantes vertidos do aliviadoiro da Guiño, o río Listres, que carece de saída ao mar pola alteración do seu cauce natural por mor dunha actuación acometida por Costas. Por esta razón é frecuente o anegamento de terreos aledaños con augas residuais. Dende Marea solicitan información sobre as actuacións previstas para corrixir todos estes problemas, así como os custos que terán e quen os asumirá. Lembran que se trata dunha infraestructura nova financiada con diñeiro público que supera xa os 19 millóns de euros de investimento. Nas próximas semanas dará comezo a cuarta fase do plan de saneamento das dársenas portuarias. Os traballos de limpeza comezarán nos portos de Pontevedra. Nos próximos días dará comezo a cuarta fase do plan anual de limpeza de dársenas autonómicas. Comezará nos portos de Pontevedra coa retirada selectiva de residuos do fondo das dársenas. Dá continuidade ao plan iniciado en 2013. Este traballo que se desenvolve implica unha recollida selectiva de obxectos do fondo marino. Se desenvolve, por suposto, nas aguas interiores do porto, as que están demarcadas polos propios diques de abrigo, e nos gusta sempre matizar e clarexar que non se trata dunha dragaxe, non hai unha retirada de materiais de áridos, de lodos, de finos do fondo mariño, senón que é de obxectos. A limpeza das augas interiores dos portos da provincia será realizada por 5 mergulladores co apoio dun barco guía. Ten por obxectivo mellorar a seguridade para a navegación, protexer a fauna mariña, especialmente os bancos marisqueiros, e reforzar a sustentabilidade dos peiraos. No anterior exercicio retiráronse dos portos de Pontevedra 18.000 kilos de refugallo. Son as cifras máis altas a nivel autonómico, debido á alta concentración de actividade nos portos da provincia. Durante a súa comparecencia, o presidente de Portos de Galicia pronunciouse tamén sobre a dragaxe do Lérez. Dixo José Juan Durán que non se pode avanzar ante a falla de consenso coa comunidade portuaria. Seguen os contactos coas confrarías, pero de momento sen novidade. Estamos nunha situación de impasse, todo o mundo sabe, e así o manifestou a conselleira do Mar no Parlamento de Galicia, que nos, o conxunto da consellería, supedita ao consenso co sector a dragaxe. En este momento o consenso non é posible e estamos en esa situación de impasse. Bueno, eu agardo que se poida desbloquear en algún momento, pero estando supeditado ao consenso da comunidade portuaria, lóxicamente, se non existe ese consenso, pois non parece prudente impulsar ese proxecto. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Falamos agora no noso apartado das breves dun recoñecemento moi especial que ven de recibir Gardacostas de Galicia. O Ministerio de Pesca entregou ao Servizo de Gardacostas de Galicia a placa de prata ao mérito pesqueiro. Este galardón foi recollido na sede do Ministerio polo subdirector xeral do Servizo de Gardacostas de Galicia, Lino Sexto, durante o acto de entrega das condecoracións da Orde do Mérito Agrario, Pesqueiro e Alimentario e da Orde do Mérito Medioambiental. O Servizo de Gardacostas recibe esta distinción pola súa traxectoria, labor e colaboración co Goberno Central en materia de control e inspección pesqueira, salvamento marítimo e loita contra a contaminación mariña. O obxectivo desta e das outras distincións outorgadas polo Goberno é premiar as persoas ou entidades pola súa destacada actuación en favor dos sectores agrario, pesqueiro e alimentario.
A directora do Intecmar, Covadonga Salgado, e persoal deste centro participaron esta semana na segunda reunión do proxecto europeo Alertox.net, do que o Intecmar é socio. Este proxecto ten como obxectivo avanzar no desenvolvemento dunha rede de advertencia de toxinas mariñas que aumente a seguridade do consumidor e establecer un posible indicador dos riscos relacionados co cambio climático. Durante a xuntanza, Covadonga Salgado explicou o labor que leva desenvolvido o Intecmar no marco do proxecto, que consistiu no envío e recepción de mostras que van ensaiar todos os socios, entre outros aspectos. Este programa conta con 3 millóns de euros de financiación europea a través do mecanismo de financiación Interreg Atlantic Area e terá unha duración de 3 anos. O IGAFA acolleu esta semana unha charla divulgativa sobre as distintas aplicacións económicas das algas, entre eles o seu gran valor na gastronomía. Para a industria cosmética, para a alimentación animal e, por suposto, como experiencia culinaria. As algas cada vez van gañando máis peso na economía como un recurso proveitoso en múltiples sectores. No Instituto de Formación en Agricultura, na Illa de Arousa, organizaron a xornada na que se analizou o presente, pero sobre todo a perspectiva de futuro deste produto. Un futuro que atopa na cociña un dos seus grandes portentos. A versatilidade das algas ou a súa facilidade de transformación están a xerar un gran interese no sector. O cociñeiro meco Javier Olleros foi un dos expertos na materia que se achegou ata a illa. Eu creo que solo descubrimos, e faloche dende a cociña, o 20% da súa potencialidade. Entón, eu creo que ainda queda moito por coñecer, por aprender e, sobre todo, por darlle utilidade. Sei que a moitos consumidores seguen considerando as algas como un produto exótico a consumir en ocasións especiais. Interésame moito tamén que se introduzan na dieta habitual das casas, non? É interesante, non que sexa algo que se reduza aos consumos nos restaurantes, non? Por eso é importante acercar as algas a xente, non? Deshidratadas en po, como potenciador de sabor en ensalada ou como sustitutivo das verduras. A versatilidade das algas se evidencias entre os fogóns e para demostralo un chef do Carlos Oroza de Pontevedra preparou no IGAFA unha lasaña con algas. Elaborou-na cun papel alimenticio a base deste produto. A utilidade nun principio era ter un papel onde puidéramos imprimir, escribir, moldear, facer papiroflexia, a vez que se pudera comer, non? Entonces o importante de facer o papel é que o que se fai é que se rompen as fibras entrelázanse, entonces tes unha lámina moi parecida ao que pode ser a nori do sushi, pero que en canto entra en contacto coa humedad ou traballas con un ámbito tal, non se rompe, porque ten tantas fibras entrelazadas, entonces ten consistencia. Na xornada tamén tomou parte a Confraría de Pescadores da Illa de Arousa, que con 14 embarcacións é o concello da zona onde máis explota este recurso. O Porto de Muros recibe estes días unha visita moi especial á expedición Traslaela en vela que percorreu a distancia entre País Vasco e Galicia co obxectivo de facer visible esta doenza, a esclerose lateral amiotrófica. Hai 7 anos, Iñaki Elorriaga recibía como un mazazo o diagnóstico de ELA, unha enfermidade degenerativa cunha esperanza de vida de entre 3 e 5 anos. En lugar de resignarse, o seu optimismo e ganas de vivir levárono a emprender este proxecto que ven de recalar no Porto de Muros. A bordo do veleiro Potoca e acompañado da mellor tripulación, Iñaki decidiu percorrer a cornisa cantábrica recalando en numerosos portos co fin de dar a coñecer esta enfermidade e conseguir fondos para a investigación. Esta idea vino hace 2 años y medio así aproximadamente. Fue una idea personal que se me ocurrió diciendo cómo me puedo mediatizar a mí mismo para visualizar, para unos fines concretos, que vea a la sociedad al máximo la enfermedad que existe, que es la enfermedad minoritaria, la esclerosis lateral amiotrófica, denominada la ELA, una enfermedad minoritaria, una enfermedad terminal, con una perspectiva de vida de 3 a 5 años, y bueno, que es cruel y encima caprichosa, o sea, tiene diferentes manifestaciones, cada enfermo reacciona de una forma. Es un tema que, que queremos socializar la enfermedad, que la vean, dignificarle al enfermo, en definitiva. Si la sociedad conoce, pues el enfermo será más respetado y demás, y tendremos una calidad de vida algo mejor, ¿no?
Y otra de las facetas que tenemos es que al ser minoritaria, pues los temas de investigación y cuidados paliativos, que los gastos son importantes para los enfermos, pues son dineros que no llegan lo suficiente, y lo que se pretende es recaudar fondos para ello. Y bueno, ya estamos vendiendo millas a 5 euros, recaudando por las instituciones, bueno, buscando la solidaridad, en definitiva, para recaudar algo de dinero. Aínda que non está exenta de complicacións, esta travesía marítima é un reto, como que día a día afronta Iñaki e miles de enfermos de ELA, que, como di, viaxan con el compartindo este desafío. Para mediatizar un desafío, le vi a la mar como un elemento importante. Es nuestra madre naturaleza. Sé que me va a permitir hacer el desafío, que todo va a depender de mí y que fundamentalmente lo he hecho porque tenía un equipo maravilloso, tanto en tierra como en la mar, lo cual si no hubiese sido capaz de hacerlo. La mar además es un ejemplo de dificultades a superar, es el ejemplo más claro para el resto, para todos los que andamos en la vida, que todos tenemos nuestras mareas altas, bajas, etc. Y por eso lo hice. Iñaki e a súa tripulación compartiron experiencias cos estudantes de secundaria de Muros, que tiveron ocasión de coñecer este exemplo de superación e fortaleza. Esta charla serviu como punto de partida para a Semana da Saúde, que se desenvolverá no Concello de Muros nas vindeiras xornadas. Pois así, con este exemplo de superación, poñemos o punto e final ao noso informar desta semana. Tan só nos queda lembrarles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa web canalriasbaixas.tv. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.